Pois son agora os directores, directoras e capitáns os que se saúdan por Pexegueiro Silvia Posada e Juan Carlos Olleiro, e por Valladares Juan Luis Costas Álvarez e Sonia Piñeiro Alonso Fortis. En primeiro lugar, o tema da Fórmula 1, seguindo con Narcotic Tema, Pichón, Oimbra, Felicita, Everytime Without, esa diva, e rematarán a súa actuación cun paso doble de saída Pico. Así que... Público é moi importante, fortísimo ese aplauso, Valladares. Agora sí. Polo seu director, perdón, Juan Luis Costas, e pola súa capitana rondalla Sonia Piñeiro, recollen ese regalo institucional, ese agradecemento institucional do Concello de Gondomar, da máis da Concelleira de Cultura Rocío Goberna e da Tenente da Alcaldesa Nuria Lameiro,
facemos esa foto institucional en agradecimiento. Hello, my friend. Alberto, guay.